Pois decidimos facer a Fala en Melide para que os rapaces poidan, a través das imaxes, tamén expresarse, que fagan algo moito máis dinámico. Facemos noticias en xeral de Melide, vamos, todo de Melide. Facemos da discotecas, bueno, como comprenderedes, en plan... de todo un pouco en xeral. Do instituto poñemos moitas noticias, porque supoño que lles interesará a todos os alumnados. Facémolo en directo e moitas veces hai que facer unhas cuantas tomas porque non sale moi ben. Danos case máis pa un vídeo de tomar falsas que con esta vídeo. En Melide poderemos disfrutar da actuación do humorista Robert Bodegas. Vale, cortamos, veña. Realmente son eles os que deciden o que van falar, como van a decir e como se vai presentar. Como sempre falamos en galego, supoño que influirá na xente que o escoita. Si faláramos castelán, home, supoño que sería, a ver, non sería o mismo. Quer decir que sempre usamos o galego. Sí, sempre. Todo é bon para que os rapaces se poidan expresar en galego. Sin máis preámbulos, despedímonos desde Fala en Melide Televisión. Gracias pola súa atención. Estamos... Ben falado! Cando algo non sae ben, dicimos que está mal. Ves como sabes? Unha telespectadora pregúntame se a lingua, así como crea milleiros de ditos que fan referencia ao mundo da natureza ou da historia, se tamén os crea modernos. E en honor destes rapaces de Melide que fan televisión voulles contar un. Para decir que unha cousa aconteceu hai moitísimo tempo, decimos no tempo de María Castaña. María Castaña foi unha muller que se rebelou en 1386 contra os tributos abusivos do bispo de Lugo, por tanto aconteceu hai moito tempo. A xente nova di cando todo se vía en branco e negro. A televisión en color apareceu na década dos 70 e, polo tanto, pros novos, a televisión en branco e negro xa forma parte prácticamente da prehistoria. Xa ben, se nós vivimos e falamos, a lingua tamén se renova. Agur.